A vaga de roubos que está a sufrir o Grove deixa imaxes como esta. Se a grabación que captaron as cámaras de seguridade da taberna de Beli na avenida de Beiramar. O ladrón entrou por unha fiestra reventando un dos barrotes. Coa cara tapada revisa a caixa e acaba conseguindo como botín o bote das propinas que tiña entre 100 e 200 euros. O asalto a este local tivo lugar na madrugada do domingo ao luns, na mesma noite na que entraron noutros dous restaurantes en unha tenda de golosinas. E na madrugada do luns pro martes entraban neste outro local en Pandemillo a través desta fiestra, cerrando cunha pequena rebarbadora un dos barrotes. Na vila, os veciños din estar preocupados, reclaman máis presenza policial. Tú tienes un negocio y también que te estén a entrar es chungo y puede haber un problema de que pues también alguien esté dentro y entonces lo mejor es que pongan vigilancia nocturna. Siempre hace falta más, ¿eh? Y además aquí hay otros problemitas añadidos. Pues si esto se deja a desmano, pues... Mientras no pongan vigilancia nocturna, yo creo que sí, porque es todos los días. Tamén están preocupados en Engroves ante a cantidade de roubos que se están a rexistrar. Temos unha preocupación moi grande porque é verdad que xa nos últimos meses houbo varios roubos, xa había algo de alarma, pero nos últimos días pois a cantidade de roubos é tremenda. Piden tamén un reforzo da vixilancia porque din dende hai anos notase a falta de axentes da Policía Local e unha menor presenza da Garda Civil. Consideran que é fundamental que se aumente a vixilancia especialmente pola noite para disuadir os ladróns ou impedir novos roubos. Simplemente o que pedimos é pois un plus neste momento puntual de que pois sí, hai unha serie de persoas, como falamos, pequenos delincuentes por situacións seguramente de desesperación, non? Pois algún tipo de vicio e que non digamos que sexan malas persoas, pero o estado de necesidade fai que estén afectando a familiares, amigos, coñecidos e perxudicándonos a todos en xeral. Dende o colectivo de comerciantes xa mandaron un escrito ao Concello e outro á Subdelegación do Goberno en Pontevedra. Mais que nada, ofrecendo tamén a nosa colaboración, pero buscando, solicitando unha solución xa porque non podemos seguir así, con esta situación de inseguridade. O Concello xa reaccionou activando o denominado Plan de Acción Inmediato para facerlle fronte a esta situación. Ademais de convocar de forma urxente a Xunta Local de Seguridade, o Goberno local solicitou a Delegación do Goberno que se reforce a presenza da Garda Civil no Grove, priorizando o municipio na planificación de patrullas. Ao mesmo tempo, tentarase reforzar o corpo da Policía Local, nestes momentos baixo mínimos con ata 6 ausencias. Para iso vanse valorar posibles contratacións temporais e a convocatoria de novas prazas. Por último, explican dende o Concello, tamén se está a estudar a implantación de sistemas de videovigilancia en determinadas zonas, un asunto delicado e sensible dende o punto de vista xurídico, din que xa están a consultar.